Amigas, amigos, boas tardes. Gracias, como sempre. Gracias unha vez máis por compartir conmigo, con nós, un acto político que para min é moi importante. É a primeira vez que me presento no Carballiño ca responsabilidade otorgada por todos os compañeiros socialistas de Galicia, ca responsabilidade de levar o timón deste barco. Unha responsabilidade que vos debo a vos, os socialistas de Ourense, os socialistas de Carballiño e os socialistas de todo o país. Só vos podo dicir que abordo este inicio de traballo con ilusión, con ganas e co orgullo de ser do Carballiño. Co orgullo de ser... Co orgullo de ser paisano, de ser un home da nosa terra que lle quere esta terra. Hoxe vimos a falar de Europa. Antolín nos fala de Europa. Eu quero dicir que para nós son moi importantes estas eleccións, pero vos o sabedes ben. Unhas eleccións que parecen distantes, das que nunca parece que nos acabamos de meter a falar en elas, pero cada vez que tiramos un pouco e miramos, vemos que a maior parte das cousas que nos pasan na nosa vida cotidiana dependen de Europa. As leyes que temos, os sistemas de conducción, os sistemas de carnet, os sistemas medioambientales, os sistemas sanitarios, todo ben rexido por unha lei europea. Unha das maneiras de ser de Europa, que é unha das maneiras de ser galego, de ser do Carballiño, de Ourense ou de España, é unha actitud vital que temos que tomar sempre nós. Temos que escoller entre ser dos que decidimos ou ser dos que obedecemos. Que fácil. E nós, cando dicimos que este partido se xoga en Europa, é que estamos en Galicia, que é Europa. E vamos a ser nós quen decidamos con nosos representantes, con homes como Antolín, que van a estar ali todos os días defendendo os intereses dos galegos. O quero dicir para toda Galicia, non todos os europarlamentarios que estuveron en Europa estuveron a defender os intereses dos galegos. Os europarlamentarios do Partido Popular, Daniel Varela lle poño nombre, estuvo 4 anos denunciando sistemáticamente a Galicia para que nos multaran en Europa, atacando a Galicia, porque en Galicia había un goberno socialista. O Partido Popular o ten moi claro. O Partido Popular ten moi claro. Mirade, nós vimos de perder unhas eleccións. Estamos aquí con tranquilidade, con dignidade, con ilusión. Nós sabemos ganar e, sobre todo, sabemos perder. E non pasa nada, que non se confundan. Perdimos o 1 de marzo, pero dixo Antolín, e o digo solemnemente, na miña casa, no meu pobo, en Galicia, lle quedan 3 anos e 9 meses para gobernar este país. E aqueles que non entendan eso é que non conocen, nin conocen os socialistas, nin conocen os do Carballiño, que somos moi cabezós. E vamos a traballar día a día, vamos ir, como facemos nós sempre as cousas, de baixo para arriba, pouquiño a pouco, e vamos a conseguir que esa ilusión que tivemos tantos, miles de homes e mulleres deste país, non quede truncada por un momento que foi fatal para nós. Mirade, o Partido Popular non quere falar de Europa. O Partido Popular quere liala, como sempre, pero curiosamente tampouco queren que falemos do Partido Popular. Ayer estuvo Rajoy, Feijóo e o pequeno. Estuveron todos en Ourense. Estuveron ali. E eu vexo tan contentos, digo, pero que están contentos estes? En Ourense é o único sitio de Galicia donde sigue baixando o Partido Popular e sigue subindo o Partido Socialista. Non teñen de que estar contentos. Aí, sempre para baixo eles e sempre para arriba nós. Estaban os homes aí todos emocionados e, sobre todo, preocupados. É curioso. Estaba Rajoy preocupado. Estaba preocupado porque hubo un brote de gripe nun cuartel de Madrid e quería que dimitira a ministra de Defensa por a gripe que tiñan os militares en Madrid. Curiosamente, non pediu que dimitise Trillo por a morte desgraciada dos militares do Llac. Esas son as dúas morales. Iles
Lles dá igual. Queren que falemos do Partido Popular? Pois falamos do Partido Popular. Non teñen que preocuparse por a gripe, non teñen que preocuparse por eses militares. Teñen que preocuparse por o caso Gürtel, donde están na cárcel ou están encaputados a maioría dos diputados do goberno que Esperanza Aguirre. Teñen tamén, se queren, que preocuparse por o caso dos traxes, por o caso Camps, donde o señor Rajoy colle e lle vai facer homenajes ao mesmo tempo que o presidente do Tribunal de Valencia lle toma declaración como imputado e andan buscándolle nombres, diputado por corrupción, diputado por estar implicado en tramas de corrupción. Recordades como empezaran os do Gürtel e como empezara Camps? Isto todo é mentira. Isto é culpa de Garzón. Pero xa non hai Garzón. Xa estamos nos tribunales, xa estamos no Tribunal Superior de Madrid, no de Valencia. E agora de que é culpa? Dos que meten a mao, dos que rouban, dos que fan corrupción política. Pero diso non quere falar Rajoy. Rajoy ven aquí e cando fala e se preocupa non nos fala do caso Fabra. O caso Fabra, o presidente da Diputación de Castellón, imputado por malversación e que lle están pedindo 2 anos de cárcel. Pero que dereita é esta? Como non vai a decir o señor Baltar esa frase que solo non ya tomamos a mal porque sabemos que nadie. Sabemos que nadie. Pero como vai a decir este home? Hai que rematalos. Hai que rematalos. Hai que ser besta. Hai que ser besta para ser capaz de dicir unha frase dese tipo. Rajoy está preocupado. Feijóo non está preocupado. Feijóo está encantado consigo mesmo. Nos últimos 15 días, 58 empresas galegas fixeron expedientes de regulación de emprego. Andan os vos dos homes de Caramelo, de Rodríguez, andan desesperados. Todo Vigo está en pé de guerra. Carfolgas do metal. Non é importante. Ten outro problema pequeno. Acaba de estar, e vaiselle meter unha querella, o conselleiro de Política Territorial por un tema que tampouco é importante. Só fixe unha cousa normal. Certificou en falso unhas obras para unha empresa na que traballaba ele un mes antes. Eso non é nada importante tampouco. O delegado de Ourense tampouco lle pasa nada importante. Só ten unha sentencia de audiencia que dice que malversou, que gastou os fondos europeos e que os ten que devolver. Por si esa sentencia non lle chega, o lunes vai declarar como imputado por outro caso de falsificación e malversación de fondos. Eso non é importante para Galicia. A ver se o aprendemos dunha vez. O señor Rueda, conselleiro de Presidencia, acaba de facer un cambalache para seguir de funcionario en Cambados facendo unha trampiña co seu gran amigo Louzán da Diputación. O home que ten que velar por as decisións administrativas deste país. É o primeiro que pega un cambio de man e colle, mete un papel que non é o que ten que meter para salir beneficiado. Pero que máis dá? Eso non son os problemas de Galicia, ni son os problemas de Europa. O problema de Galicia, e o dice moi ben Feijóo e o PP, é o idioma galego, é a nosa lingua, é que non se pode falar en galego xa no noso país, é que o presidente deste país non quere que falemos en galego. Non teñen tempo para arreglar e para defender os desempleados. Non teñen tempo para traballar que a xente que non cobra a pensión de dependencia. Non teñen tempo para defender a sanidade pública. Dice a flamante ministra conselleira de Sanidade que eso do público e privado, que máis dá? Porque ten dalle igual. Porque ten dalle igual. O problema da sanidade e da educación é que nós somos que poñemos encima da mesa políticas con mayúsculas que nos igualan a uns con outros. Levan estes 2 meses e medio falando solamente dos líos, dos problemas, dos xulgados, das denuncias. E conseguiu Feijóo e o seu goberno en estes meses unha cousa que non é fácil de conseguir.
enfrentar este país. Enfrentar este país por cousas que nunca nos enfrentaron como país. Enfrentarnos por o idioma, pero cando discutimos nós por a nosa lingua? Pero xa non nos dá igual. E nós queremos o noso país, a nosa lingua, e falamos unha palabra en galego e outra en castelán, e non pasa nada. E quen é este home para enfrentar o noso país? Pero non enfrenta solamente a nosa lingua. En Vigo e en Pontevedra xa andan enfrentados Vigo con Pontevedra. Por qué? Porque lle mentiu os de Vigo e lle mentiu os de Pontevedra. E mentiulle a todos. E liou un conflicto político que vamos a ver como sale del e como salimos todos deste país. Mentiu este home na rebaixa dos impostos. Non hai rebaixa de impostos. Mentiu nos presupostos. Cada semana lle faltan 400 millóns de euros. Cada vez que vai mirar a caixa lle faltan 400 millóns de euros. Solemnemente digo aquí, e lle digo a toda Galicia, que o goberno socialista, cando entregou con dignidade o Partido Socialista ao goberno galego, deixamos na caixa 370 millóns de euros que cando eles nos entregaron a nós hai 4 anos tiñan 220 millóns. É mentira. É mentira. Sencillamente quere incumplir sistemáticamente os compromisos que acadou con este país. E quere reducir sistemáticamente a este país os dereitos que acadamos en moitos anos e que reforzamos nos últimos 4 anos. E quere reducir a sanidade pública. E quere reducir a educación pública. E quere reducir os dereitos dos traballadores. E quere parar este país nun mes. Paralización do Hospital de Vigo, da Cidade do Mar. A Cidade do Mar, que en políticas medioambientales, que en políticas de I+D, é no mundo da pesca o obxectivo máis ambicioso que nunca tuvo Galicia, e me atrevo que dicir Europa, para explorar os novos yacementos pesqueiros e de investigación deste país. Eu, que quero acabar pronto esta intervención, lle vou a facer unha petición a todos os galegos, pero tamén lle fago ao señor Feijóo. Lle pido a Feijóo que deixe de mentir, se poña a traballar e defenda os homes e as mulleres deste país. Iso é o que ten que facer o señor Feijóo de unha vez para todas. Lle pido que abandonen os seus líos, lle pido que abandonen as súas guerras, lle pido que colla e que se poña a defender a quen lle compre, os gandeiros. Non vale reunilos en Montepío, darlle unha larga cambiada, dicir, isto xa está. Estaba todo arreglado fai 10 días, pero sigue o precio do leite como está. Non vale darlle o pase torero a xente que está sin seguro de desemprego. Non podemos deixar sola a xente que ten necesidades en este país. Ese é o que ten que facer o presidente de Galicia. En pouco máis dun mes, é a primeira vez que vemos que hai un presidente de Galicia que se caracteriza por 3 cousas: parálisis administrativa, confusión e confrontación ciudadana. Hai que parar. E ofrecimos desde o Partido Socialista, e ofrezco esta vez, que nós queremos sentarnos con él, que nós queremos sacar adiante este país, que nós queremos pactar o que haxa que pactar en este país. Nós non queremos facer como Rajoy, que usa a crisis para machacar o goberno. Nós queremos que a crisis, os socialistas galegos, lle dan a man ao goberno deste país para defender os homes e as mulleres que o necesitan en Galicia. Aí nos van a encontrar sempre. Só teñen que facer unha cousa: poñer solucións encima da mesa. Lle pido por último a Feijóo que deixe de ser o enemigo da nosa lingua. Que non é normal que o presidente de Galicia sexa quen é hoxe o maior adversario do idioma deste país. En Galicia necesitamos un Parlamento Europeo. Un Parlamento Europeo para que os homes e mulleres de Galicia, que creemos que outro mundo é posible, que creemos que cando hai unha crise desta dimensión a nivel mundial, o que temos que facer os homes e mulleres de todo o mundo, que creemos que é posible vivir dunha maneira compartida, solidaria, con liberdade, nos temos que xuntar. E temos que xuntarnos todos para que o día 7 de xunio non quede un solo
home ou muller en Galicia, progresista, que non se implique en todo isto. Europa non é un problema lonxano. Europa é o noso problema. Nos temos que conseguir que dende agora hasta o día 7 transmitamos que Europa é a solución. Europa non é o problema. O Partido Popular vai facelo sempre. Non hai que ir votar. Estas non son importantes. Que máis nos dá? Pero ao final eles van. Ao final eles van. Nós temos que, como socialistas, e aquí sei que estades moitos dos socialistas desta comarca, temos que traballar e temos que implicarnos en esta batalla. Nós, amigos e amigas, somos os que temos que pedirlle a todos os galegos que se unan a nós, que se impliquen con nós, que nos axuden a levar adiante un proxecto que creímos sempre del. Nós levamos 130 anos de historia, amigos e amigas, co Partido Socialista. Para nós 3 anos, máis ou menos, non significan nada. Nós sabemos estar de pé nas duras e nas maduras. E non teñades por dúbida de que non vamos a dudar nunca na defensa dos intereses dos traballadores e, sobre todo, daquela xente que necesita a política con mayúsculas. Veño aquí a defender a política con mayúsculas, a política que iguala, a política que dá dereitos, a política que dá oportunidades, a política para a xente que necesita a política. Esa é a clave e é o gran elemento diferencial de nós. Non pode haber un solo home ou muller socialista en Galicia que non faga desta bandeira a súa bandeira. E temos que traballar, salir á calle. En este momento dicimos, e o pon aí, este partido se xoga en Europa. Galicia e Europa. Este partido se xoga na miña casa, na túa casa, na vosa casa, na casa do veciño, é onde vamos a xogar este partido. E a Galicia necesita que nós, os que creímos na política de igualdade, na política da solidaridade, na política da cohesión, que vayamos a facer un país, e quero dicir unha cousa, donde nos próximos anos nos vai a tocar recibir, nos toca seguir recibindo cartos de Europa, pero a partir de 2013 nos vai a tocar dar. E volveremos estar aquí facendo política pedindo voto para axudarlle a aqueles países que se van a integrar a Europa, como nos integramos nós fai tantos anos, é que os socialistas temos que ser solidarios con eles. Ser socialista non é presentarse ás municipales, ou ás autonómicas, ou ás generales. Ser socialista é un xeito de vivir, é un xeito de ver a vida. E hoxe, e o día 7, é cando nos toca a todos escenificar o que levamos dentro do noso corazón e dentro da nosa cabeza. Amigos, amigas, eu deixo-vos cun home que é o noso ministro de Xusticia. Un home que fai xusto o contrario do que fai Núñez Feijóo. Núñez Feijóo, cando falamos de xusticia, sabedes que aplica, según sexan do PP ou do PSOE, aplica que os delitos da doctrina Feijóo, dice el, doctrina Feijóo, unas veces sí e outras no. E eso nos non o vamos a aplicar nunca. Nos, ministro, transmítelle a toda España que non aplique o Partido Popular a doutrina Feijóo. A lei é lei para todos. E o que meta mau, ten que pagar. E o que lle regalan os traxes, o caldeiro. E aqueles todos que teñen que ir dando mostras de que esta sociedade é unha sociedade honesta, que se defende e que cree en si mesma, somos os socialistas. Fran Camaño é o noso ministro de Xusticia. Un home da Costa da Morte, un home de Cee, un home do que oiredes falar moito nos próximos anos. Un home que trouxo un mundo convulso, complexo, como era o mundo da xusticia. Trouxo sensatez, cabeza, traballo, experiencia. Un home novo, pero que é unha das pedras angulares do goberno de España. E un home que estou seguro que en España, que en Galicia, lle vai a dar moitas alegrías a todos aqueles que creemos que en este proxecto que traballamos tantos, vai a ser unha peza clave. Fran, é a primeira vez que ves o Carballiño. Ti vives na Costa da Morte. Aquí somos a capital mundial do pulpo. Pero sabes que nós, se somos capaces de ser capital do pulpo sin mar, imaginadevos do que podemos facer cando nos sentemos con todos vós. Fran, recibe un abrazo de todos nós e deixo vos co ministro de Xusticia, con Fran Camaño. Moitas gracias.